Bos días, son Tucho e imos empezar o tutorial de QCAD. Para iso, o primeiro, abrir o programa, neste caso o teño aquí na aplicacións gráficos QCAD, pero podedelo ter noutra localización. Que vamos facer? Unha explicación moi rapidiña do que vemos nada máis abra a pantalla. Unha barra de menús despregables, como vedes aquí, como en casi todos os programas, unha barra de botóns que o que son atallos para realizar accións que aparecían neste menú, unhas fiestras ou uns despregables de información de capas que non vamos usar de momento, zona de traballo con capas, zona de traballo con blocos, e aquí temos as ferramentas de dibuixo, que se pinchamos vedes como cambia a configuración desta ferramenta, pero explicarémolo en seguintes exercicios. Isto de aquí é o espacio de dibuixo, que vedes que ten unha grade, e vedes tamén que ten aquí unha cruz vermella, que significa o eixo de coordenadas, o orixen de coordenadas, o punto 00. Debaixo desto temos a liña de comandos, porque algúns comandos e algunha información se nos irá dando nesta liña. Esta é a zona de información sobre as coordenadas dos puntos nos que me atopo. Vedes como mover o cursor va movendo. Se me poño aquí no origen de coordenadas, estou no 00, observástelo, 00, se me achegara de todo. Bueno, e este botón de información sobre o rato, que o que nos di é, por exemplo, sinalo unha ferramenta de dibuixo, como os círculos, e me vai dicir sempre que podo facer co meu botón esquerdo, especificar o centro deste círculo, e o que podería facer co botón dereito. Neste caso, ir para atrás, non facer o círculo. De acordo? O exercicio que imos facer agora é moi sencillo. O único que vamos facer, primeiro, é centrarnos no espacio de traballo. Para mover o espacio de dibuixo, apretamos o botón central, a roda central, e con el apretado podemos movernos desta maneira. Xirando a roda, teremos zoom de alonxamento ou zoom de achegamento. De acordo? Moi sinxelo. Tamén poderíamos movernos empregando estas barras de desplazamento. De acordo? Ben, neste caso, agora imos facer uns puntos simplemente para aprender a movernos un pouquiño tamén no sistema de coordenadas. A ferramenta puntos, estas cruceciñas de aquí, pinchamos unha vez e vemos que nos aparece un segundo menú. Que quere dicir isto? É a ferramenta de forzar. Neste caso, teño seleccionada posición libre, esta cruceciña. Vedes que o meu cursor se move por calquera punto do espacio e podería facer un punto en calquera lugar que a min me apeteza. Agora ben, se pinchamos neste outro botón de aquí, que xa pon forzar a rejilla, forzar a grade, vemos que o cursor solamente nos vai deixando movernos entre punto e punto concreto desta grade. Así que é a opción que vou deixar eu configurada, e agora vou marcar os puntos que eu quero. No meu caso, van ser as combinacións de 40-20 con todos os seus signos. Primeiro, o 40-20. 40-20 quere dicir 40 positivo, me movo no eixo das eques, no eixo horizontal, 4 unidades, xa que a rejilla está separada por defecto 10 unidades, e me levanto 2 unidades de rexilla, de grade tamén, o cal son 20. Podémolo comprobar aquí abaixo, e de ollando para aquí e veredes como si que van aparecendo estes números que eu vou dicindo. Agora vou marcar o punto menos 40-20. Menos no eixo das X é negativo, quere dicir que vou para a esquerda 1, 2, 3, 4 unidades, é dicir 40 milímetros, e subo 20, xa que é positivo. Agora marcaría o menos 40, que ten que estar tamén a esta altura, 40 unidades para a esquerda e 20 para abaixo, xa que o negativo no eixo das X é hacia abaixo. E agora marco o menos 40 menos 20, perdón, o 40 menos 20. 40 positivo, me movo 4 veces cara a dereita, menos 20, quere dicir eixo Y negativo hacia abaixo, 1, 2. Aquí están os meus 4 puntos marcados. Agora o que fago, botón dereito para deixar de seleccionar a ferramenta de puntos, ficheiro, guardar como, póñolle un nome, exercicio
un tucho e o gardo na carpeta que sexa necesario. Eu, neste caso, xa me fixen unha carpeta persoal e ademais dentro dela outra carpeta de exercicios QCAD Tucho. A abro e o gardo. Acabei o primeiro exercicio.